A toupiña que quería saber quen lle fixera aquilo na cabeza. Cando un día a toupiña asomou a cabeza por entre un montón de terra para ver se xa saíra o sol, pasou aquilo. Era alongado e marrón clara. Parecíase un chis con chourizo e puf, caera xusto na cabeza. «Vaiche boa!», berrou a toupiña. Dali un pouco apareceu unha pomba e díxolle: «Fuches ti que me fixo isto na cabeza?» «Eu non, por qué? Eu fago así». Paf! E unha pinga branca e húmida caeu no chan. «Fuches ti que me fixo isto na cabeza?» preguntoulle o cabalo que pacía no prado. «Eu? Non, por qué?» «Eu non fago así», contestou. «Eu fago así». Pof, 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 e 5 bolas grandes e gordas caeron pesadas preto da toupiña. «Fuches ti que me fixo isto na cabeza?» preguntoulle alegre. «Non, eu fago así». E ratatatatata, uns balotes redondos asubiaron nos oídos da toupiña. «Oes, cabra, fuches ti que me fixo isto na cabeza?» «Eu? Non, fago así». Clac, clac, clac. E unha chea de cirolos cor caramelo caeron preto da toupiña. «Fuches ti que me fixo isto na cabeza?» preguntoulle a vaca. «Eu non. Por qué?» «Eu fago así». E pof, unha masa marrón verdella espallouse pola herba. Entón a toupiña alegrouse moito de que non fose a vaca quen lle fixera na cabeza. «Fuches ti que me fixo isto na cabeza?» preguntoulle o cocho. «Non, eu fago así». Flop! Un montonciño brando e pardo caeu no prado. A toupiña tapou o nariz. «Fostes vos que me fixestedes isto na ca...» A ver, esperade, podesme axudar? «Que me fixo isto na cabeza?» preguntou a toupiña. «Non te movas», zoaron as dúas moscas, e logo dun anaco dixeron: «Está claro, clarísimo, isto é obra dun can». Por fin, a toupiña sabía quen lle fixera aquilo na cabeza: San Pedro, o can do carniceiro. Veloz como un raio, gabeou pola caseta de San Pedro e plin! Unha cagadiña negra aterrou xusto na cabeza do can. E feliz e contenta, a toupiña voltou á súa casiña.